aquí cotilleamos a ver o que tes por aí. Pois mira, teño che pechugas de polo, e así sueltiñas, pois así ves, quito unha e meto na auga e xa está. Tamén congelo salsa de tomate. E mira, tamén teño touciño para facer arfillovas, facer os callos, teño pulpo tamén. E aquí vexo que tes pan congelado tamén. Teño, porque ves, cando me sobra, tiralo sei que é pecado. Entonces congelo unha bolsiña de churrasco. Si tes aquí para dar de comer aos veciños e a Galicia inteira. Consello número 2, que non conxelare. O que non conxelas pura é a froita. Non congelo ninguna, nin a fruta, nin os tomates, Nin hortalizas tampouco. Non, só os pimentos, pero non... Pero mazás é que tes tantas que fas con tanta mazá. Pois a única cousa que fago é compota. E iso para congelador sí que vale. Sí, despois os botiños, se os meter no congelador, sí. O peixe tampouco non me gusta. Se o compro congelado, sí que o meto para ali. Pero o fresco non, porque, Dios mío, todo para o congelador, todo para o congelador. Armas-te un lío carfeches que ti non sabes. Sello número 3. Como conxelar? Mira, eu compro unhas bolsas que son xa especiales para eso e logo despois poño a fecha e meto aí. E diste que as bolsas á medida, porque claro, se sodes 2 na casa, 3, depende dos que sexades, non? É mellor conxelar en porcións pequenas ou... Claro, eu fago así, porque despois veño, abro a bolsa e collo unha mandiña e os outros quedanme aí, non se me perdan. Bueno, Puriña, pois nada, eu creo que tes que coller o polo e dicirlle aí ao marido que empece a serrar como San José, que eu hoxe como contigo. Pois, sí que che mo fai sempre. Pero la botella. Bueno, que maravilla, que apañada pura, non, Bernardo? A nosa ídola. E a nosa ídola, amigo Na dos nosa pementos, casa, gustoume moito, María. Sí, porque isto do congelador é un desastre. Nós temos o congelador a tope grandísimo e cando queres buscar algo tens que quitalo todo po terrazo e despois dis, pero onde deixei as pechugas? Onde deixei? Porque todo é churrasco, todo é cudillo, todo é porco, ou a ternera. Exactamente, nós todo carne, todo carne. E que é verdade o que di María, Manel, saber ordenar aí o congelador é todo un arte, Claro, non como ten aquí. Non, é que claro, pero isto é como facer o cambio de armario. Unha cousa que non me gustou, pura todo, estou de acordo contigo, ora, non me descongele la pechuga de polo en auga. Deixa dun día para outro dentro Pero, Manel, se hai un apuro, se hai un apuro... Home, é un apuro, pero... Se é un apuro, compra la fresca, home. Aparte, pura, non pode ter un apuro, porque é pura. Exactamente. É o que quero dicir desde aquí, por favor, pura, o que non podes considerar nunca é a pensión. Eso que hai que considerar sempre, porque esas cousas que andan... E agora, aproveitando polo da tecnoloxía, porque, claro, vamos tan acelerados, o tema da foto que mandarán agora, quería dicirle a xente maior que anda cos teléfonos móviles que o selfie é unha foto